No estaban todos los que son, pero la opinión de los alcaldes nacionalistas sobre el área metropolitana quedó clara. No es la primera vez que el BNG hace pública su opinión sobre el documento, pero nunca lo ha hecho arropado por los regidores de los concellos afectados, ayuntamientos y alcaldes como el de Moaña, que fue así de claro. O Popular sabe que o documento que presenta non leva a ningunha parte, é inaplicable, e vai enterrar por moitísimos anos as posibilidades de articulación do territorio na área urbana de Vigo. Todas esas posibilidades de futuro están neste momento comprometidas simplemente por un afán curtoplacista e de puro electoralismo. Según Millán, que la Xunta presente el anteproyecto en estas fechas no es casual, dada la cercanía de los próximos comicios electorales. Además, criticó que durante el periodo de redacción no se tuviera en cuenta la opinión de los concellos afectados. Como alcalde de Moaña, excepto unha reunión que tiven alá no mes de xullo do ano 2009 co señor director da Administración local, non volvín saber nada, absolutamente nada, de proxecto de área metropolitana ata hai apenas un mes e medio. O que non pode o Partido Popular, que debemos recordar, na área urbana de Vigo non é a forza maioritaria, non ten a capacidade para decidir por si só e impoñer un determinado modelo a partir da Consellería da Presidencia e sen contar nin sequera cos puntos de vista dos distintos grupos políticos. Y precisamente este fue uno de los motivos que le llevó tanto a él como a la alcaldesa de Cangas, Clara Millán, a no asistir a la reunión del pasado 29 de noviembre convocada por la Xunta. Consideran que en lugar de reducir gastos, el área metropolitana supondrá mucho más coste para los ciudadanos. A área metropolitana só ten unha cousa prescriptiva, que é que se constitúe e empeza a xerar gastos o mes seguinte de celebración das eleccións, coa constitución do Consello Metropolitano. O Partido Popular lanza a mensaxe de que os veciños e as veciñas van ter que pagar novas contribucións pa crear un ente supramunicipal que, polo que está no proxecto de lei, vai ter que ser financiado polos propios veciños e veciñas. Non é unha boa nova, non é unha boa nova, e desde logo vai crear unha alarma que nós lanzamos xa nesta rolda de prensa. O resto dos recursos para o seu funcionamento institucional, para o seu funcionariado, para todo aquel persoal que considere que debe ter para levar a cabo os seus programas, deberá saír dos fondos dos concellos. El que fuera alcalde de Porriño va más allá y asegura que a nivel político el proyecto de área metropolitana supone una ruptura del consenso entre los concellos y la Xunta. Aquí non é que o consenso fracasara, é que non o hubo. Non hubo intención desde o primeiro momento de chegar a ese consenso. Por todos estos motivos, los alcaldes del BNG no asistieron esta tarde a la reunión organizada por la Xunta para volver a debatir sobre el área metropolitana de Vigo. Perda o papel que tenga.